Son Vane, teño 36 anos, vivo en Bembrive, Vigo, en uns días caso con Alex. Hola, chamome Alex, teño 39 anos, son de Vigo, en uns días caso con Vane. Amor, como na vida, as apariencias enganan. E senón, mirádenos a nós. Esa parte artística de Alex é a que lle, é a que ablanda esa parte de Vane que é máis rígida ou máis autoritaria. Son moi diferentes, cada un aportalle unha cousa a outro. Ninguén daba un peso pola nosa historia. Que ian ter en común unha militar e un gaiteiro? Non pegaban, non era un... Eran dous tipos de personas totalmente opuestas. Os polos opuestos atraen, din, non? E cando superamos os presuizos, decidimos ir a por todas. Non sen antes selar o noso amor na Catedral Mundial do Folclore, o Luar. E cando me dixeron que mirara o Luar, eu mirei, bueno, eu decía, bueno, estou soñando. Estades todos convidados a Romaría do Amor. Cando descubrimos ese amor en nós, xa está, non hai máis que facer. A mí Alex me fai sentir de todo. Un compañeiro de vida, un amante, e atopei todo o que buscaba. Por iso supen que era o home da miña vida. Que vou a decir, a mí me ten enamorado. A mí pareceme que sí que é a parella perfecta. Nos coñecemos no Centro Cultural de Lios en Bembrive. Eu estaba na oficina e Alex dirixía unha agrupación musical moi típica que se chama Rondalla. Entón, bueno, pois cando coñecín ese día, eu sabía quen era, pero ela a min non me coñecía. Alex ten ollos, non? E Vanessa é unha tía guapa. Ela me dixo, xa nos coñecemos de antes. Caeu a cara así, o xa dixe, buah. Eu lle dixen, creo que non, porque unha rubia como a ti nunca esquecería. Eu casi morro, Alisa, porque digo, pero e este? Entonces aí eu creo que xa foi onde clavou yo un flechazo que... E eu me puse moi colorada. Aí surdiu o amor total. Entón empezamos a colaborar xuntos co proxecto da Rondalla. Empezou a haber certo acercamento. E xa para entonces Alex entón mostrou a súa cara máis cercana e divertida. Eu sentín unha profunda admiración hacia él, polo traballo que estaba facendo nese momento, non? Vanessa, desde o principio, entendeu-me, entendeu a miña profesión. A música e a danza é a miña forma de vida. É jaiteiro, é jaiteiro. Cantarín. Bueno, pois son compoñete de un grupo que se chama Pele Pau. Eu vexo ese punto artístico que ten, que me encanta. Levo 21 anos dando clases de baile. Hai rapaces que, dende os 3 anos, continúan comigo. Un é Manuel e outro é Xosé. Eu creo que antes era un pouco bala perdida. Fai tempo era un desmadrao. Ahora madureus un pouco. A raíz de que coñeceu a súa parella actual... O que Alex necesitaba era encontrar a muller que él quería. Temos unha afición que compartimos xuntos, que é o crossfit. O meu día a día é un non parar. Eu son teniente do Exército do Aire. A xente que me coñece no día a día cóstalle creer que eu sexa militar. Inda que é certo que a miña vocación, vale, e o que eu estudiei é psicoloxía. Ademais, é mami. Teño unha filla que se chama Sofía e que ten 4 aniños. El que era nena como si fuera filla del. Pola mañán, teniente do Exército do Aire, e polas tardes, pois, madre e madraza. Ela fai un doble esforzo, porque, ademais de ser nai, tamén fai esa función de parella. Acompáñame tanto ela como Sofía en todos os concertos. Mírame, mírame, yeah, mírame, mírame.
esforzo o que él fai, sempre un traballo que a xente valora e, sobre todo, non olvidan. Son moi pasional, tanto para o bo como para o malo. Adiante, atrás, adiante. Álex, como profe, é moi exigente. Lémbrome de marchar de aquí de algún ensayo chorando para casa. Sí, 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 é moi cañero, é moi cañero. Gústalle que todo este ben, non, que este perfecto. Iso fai que a veces saque un lado que non o considero propio del. Son moi exigente cos demais, pero conmigo chego a ser cruel. Son unha persoa tremendamente activa. Toda a miña vida practiquei deporte. Desde que descubrín o CrossFit, son fiel ao CrossFit. Sempre ten predisposición, aquí personalmente, a hora de traballar. Un día vimos Patri Maiseu, ela tamén se animou porque se apunta a un bombardeo. Estamos encantados de poder compartir con ella momentos aquí de sudor y sufrimiento. Entre ela e eu, non sei, hicimos un montón, entón mola, porque sempre das máis, non? Álex me parece un rapaz moi aberto. Divertido. Da ambiente na casa, da ambiente. E, en certos puntos da vida, serio. Todo corazón, Álex é todo corazón. Álex é unha chispa, Álex é un torbellino, é un fueguito. Entón, tivo que atopar alguén do exército que apañase aquela bala para enfiálo ben. Quizáis foi toda esa ternura, ese cariño, ese amor que me demostra día a día, que fixo que, bueno, pois que eu me apaciguara un poquinho máis. E agora miro moi asentado, feliz. É o amor, resumindo, é o amor. Evan está en un estado excelente para chegar á boda e poder soportar todo o peso da boda. É unha rapaza moi alegre, sempre ten a sonrisa para todo o mundo, entonces con eso xa nos gana a todos, ¿no? É unha muller impresionante, unha muller con moita seguridade en si mesma. Eu penso que é a cabeza da familia. É tamén complicado encontrarse unha persona que reúna unos valores como los que tiene ella. Pero bueno, ten un carácter tamén así un pouquiño especial. Bueno, sí, é terca e tozuda. E ten que ser o que di ela. Sí, tamén. A percepción non existe, entón ten que haber sempre esa chicha, non? Non me pegaban moito cando se coñeceron. O veía el máis macarra e ela máis pija. Bueno, eu penso que somos distintos, pero tamén somos iguais. Se complementan moi ben. As cousas que eu sentía con el non as sentía con ninguén. No principio a xente pensaba que isto era unha cousa que iba a durar, pues nada, un rolliño de un mes ou dous meses. A ver, estos dous que pintan. Había opinións de todo tipo. Dicen, ti estás loca ou que... Aquí na parroquia tamén a xente falaba moitísimo. Claro, ademais, el saindo dunha relación, eu cunha filla acababa de salir de outra relación. Poucos pensábamos que coaxaría eso. É que me resbalaba. Era o que menos me afectaba. Cando hai amor, da igual o que pase fora, que cando un sinte, sinte.